Hola, Alexandra, pregúntasme se hai, cando unha idea me ronda a cabeza, se hai algún lugar, algún espazo onde teña que recluirme para que esa idea naza. O gallá, ou ese... Sería unha metáfora literaria moi bonita, pensar que existe un lugar, un espazo físico onde podo recluirme e aí realmente nacen as ideas. Gustaría atopalo, ainda que non estea na miña casa, ainda que estea a millóns de kilómetros de distancia, gustaría saber ou pensar que ese lugar existe. Pero por fortuna tamén, ese lugar está en calquera sitio. Pode ser o autobús, pode ser escribir un correo electrónico, pode ser mirando unha paisaxe, pode ser vendo como se derruba un glaciar, ou pode ser soñando con ver unha aurora boreal. Eu creo que non existe un espazo físico, é un momento en que de repente esa idea xorde, e é bonito tamén porque é impredicible. Se sempre soubésemos que nese lugar é onde xorden as ideas, tamén lle restaría moito de maxia e moito do efecto sorpresa que ten tamén para un mesmo de repente descubrir que ese personaxe por fin cadra. Un personaxe co que levas pelexando durante meses que anda na tua cabeza e que non acabas de saber moi ben nin como fala, nin quen van ser os seus pais, nin quen van ser os seus fillos, nin por que está aí, nin por que vive nesa cidade, nin noutra, de repente un día, por algo que lees, por algo que ves, por algo que escoitas, por unha palabra perdida na rúa, dis, xa sei que onde nace este personaxe, xa sei quen é, xa sei como fala, xa sei que lle vai pasar ao final da novela. E iso é bonito, que non exista ese espazo físico, sino que en calquera lugar do mundo haxa un pequeno espazo para a esperanza de que ese personaxe ou esa idea vai xurdir. E eu creo que realmente iso é o bonito da literatura, saber agardar as ideas, que non é fácil.